O camiño da nosa vida, liberdade e igualdade pasan polo fin do machismo. Cando os días son todos iguais. Os días sucédense todos lamentablemente iguais. Agardando a que volva a ser o de antes. Agardando a que non bebese despois do traballo. Agardando a que non bata a súa rabia contra min. Agardando a que as nenas non estean aínda. Agardando a ter o valor de saír deste inferno. Agardando a liberarme do encadeamento. Agardando a non ter medo. Medo ao que poda pasarme. Medo ao que lle pase as nenas. Medo a non ter forzas. Non, abonda xa de medo. Teño que facelo. Seguro que me axudan. Terei apoio. Terei a seguridade. Sí, teño que facelo. Moitas de nós vivimos todos os días un inferno. Nada, repetimos, nada xustifica a violencia contra as mulleres. A violencia machista aliméntase do noso medo, das nosas incertezas. Temos que actuar, pero temos que sentir que non estamos soas, que a sociedade está con nós. Camiñando todas xuntas poderemos dar alento e esperanza dunha sociedade onde a igualdade sexa realidade. Fagámolo porque é urxente. Berremos unha vez máis.